aquí buscando os caramuxos a miña prima Inés, porque quería unha mariscada, pero non vai casi ningún. Así que vamos ter que facer outra cousa e non queda outra. Hola, estou aquí na xornada esta do helado Kim, que non me Inés, se que non me ve, pero aquí está no mar, por iso me así desta risa. Vas a quitar a tradición, como non, porque me parece que non vai ser que deu mal. Outra cousa que isto, me recorda, aquilo que dicía mi nai de, ojo, se quería guardar, fica de días. Pois parece que sí, mami, pero non por si, eu vou pasar lá, a mi Inés, se quilo antes. E para seguir con isto, vou ver a miña compañera de traballo de Agape, para que se estudiar as uñas. Despois, vou ver tamén a un amigo meu, que se chama Pozo Tirar, e para que vai tamén por rollo, ao compañero de traballo que dice que está tendo moito de outros que está tirando, pero tamén quero ir por poder, e se non, que pasa a mariscada. Despois de 20 horas, vamos mollarnos. Se non, xa sabes, mariscada. Every night in my dreams, I see you, I feel you. That is how I know you go on. Far across the distance and spaces between us, you have come to show